A Concellería de Medio Ambiente recibía este mediodía os 300 composteiros domésticos que vende adquirir o Concello de Ribeira para repartir entre a veciñanza. A próxima semana iniciarase o reparto entre os solicitantes. A empresa Ancaria encargarase de levar aos domicilios e explicar o funcionamento. Imos a comezar o reparto, estou aquí con Silvia, que é da empresa Ancaria, empresa que gañou o concurso para repartir os composteiros. Vanse a repartir de forma individual e vamos a chamar un a un, así que non vos preocupedes. Queremos facer unha rolda para contestar a isto, porque sabemos que é unha petición que fixeron moitos veciños ao longo destas semanas. Entón, iso, que saibades que van a chamar individualmente a cada un de vos para dárvolo persoalmente no domicilio e xa vos informará ela de calquer cousiña sobre os composteiros. Dende o Concello lembraron que aínda poden solicitarse os composteiros, posto que esos están adxudicados preto de 250 dos 300 adquiridos. En principio, entregarase un por vivenda, aínda que no caso de sobrar poderíanse outorgar un segundo composteiro aos domicilios que así o soliciten. Hai persoas que o solicitaron máis dunha vez. En principio, imos a repartir un por cada domicilio solicitado, pero se despois vemos que sobra algún composteiro, pois mirarase para repartirvos ata dous. Pensamos que o mellor foi un erro, que o mandastes dúas veces, e máis... Por que vos lo digo? Porque ao final o volume dos composteiros para compostar a nivel doméstico pois chega ben con un, pero iso, avisarvos que calquer cousiña, pois que contactades, falades con Silvia, falades co Concello e nos poñemos de acordo co que sexa. O obxectivo é facilitar a compostaxe doméstica co fin de contribuir a mellores políticas medioambientais dende a administración local.